O territorio que imos coñecer comprende os concellos de Fisterra, Cee, Corcubión, Dumbría, Carnota, Muros, Outes, Noia e Portodosón. Unha poboación de 62.000 persoas que dependen en gran medida da pesca. O percorrido polos case 100 km da estrada AC 550 descóbrenos un territorio rico en vida e historia. Dende lendas a naufraxios, ata libros, películas, poemas e cancións. A riqueza deste territorio inspirador non sempre se soubo aproveitar dun xeito sostible. Pero algo está a cambiar. Nos últimos anos xurdiron proxectos singulares que merecen ser coñecidos. Cheguei a ser patrón maior por un cúmulo de circunstancias. A cofradía estaba a punto de cerrar, de presentar concurso de creadores. Entonces, pues, uns compañeiros e máis eu, pues, tomamos a decisión de intentar reflotar a cofradía. E bueno, ca axuda de todos, pues, estamos conseguindo, creo eu. Nós temos unha empresa e somos comerciantes de peixe ao por maior. Eu levo como 25 anos. Vendo como estes últimos anos o comercio do peixe iba cambiando, vendo que a xente maior está desaparecendo, vendo que miñas fillas xa en casa que o día a día non consumen peixe, para seguir adiante e que este negocio non acabe, ocurresenos a idea de crear conservas. Un dos grandes problemas que temos as cofradías é que temos un produto excelente, pero ao chegar ao mercado a veces non se pon en valor ese produto, non? E nos encontramos con que moito produto se vende como galego sin selo e iso fai moito dano ao sector, ao produtor e tamén aos comercializadores. Esta cofradía, a Cofradía de Pescadores de Noia, compónse de aproximadamente 1.500 persoas divididas en a pé e a flote. Uns 400 persoas pertenecen ao colectivo de marisqueo a pé e 1.100 pertenecen ao colectivo de marisqueo a flote. O principal fonte de recursos da nosa cofradía é o berberecho, do que temos o 75% da produción nacional sai daqui dos nosos bancos marisqueiros e tamén temos cantidades importantes de distintos tipos de ameixa e tamén é importante o banco de ostra e tamén de navalla. Muros turísticamente estaba moi pouco desarrollado. Hay hoteles de menor categoría o pensiones, pero había una falta de hoteles en el pueblo. Coa precariedade do sector pesqueiro e unha estrategia baseada no turismo salvaxe, prosperar sería moi difícil. Fan falta miras a longo prazo. Dificultades todas. Este é un proceso que tens que salvar moitas administracións, costas, medio ambiente, rede natura, non che deixan facer o que ti queres. Son casi 5 ou 6 anos de papeles, administracións, permisos, licencias, que uns días te ves abaixo, que outros días o intentas. Bueno, ao final, cando vemos isto listo, pues temos a satisfacción de culminar unha obra que aparentemente era moi difícil. Creamos a marca Berberecho de Noia, pesca artesanal, rías galegas. Nos comprometemos a ter un produto dunha calidade excepcional, dun tamaño superior á talla mínima exixida pola Unión Europea e que está vixente en toda Europa. E tamén poñer en valor con outras medidas, como a creación do laboratorio no que agora mesmo nos atopamos e tamén a creación dun punto de venta e tamén dun criadeiro para garantizar a trazabilidade e a orixe do noso produto. Ese foi sempre unha aposta de buscar solo o mellor produto, pois para nós foi moi importante o laboratorio onde se poden analizar biotoxinas, microbioloxía e tamén ten un apartado de xenética, precisamente para garantir a trazabilidade do noso produto. Nós tivemos a idea de crear unha marca. Non sei máis que estaban antes que nós, xa tiñan esa idea de facer unha marca de pulpo, non? Para diferenciar o pulpo das nosas zonas ao pulpo que pode vir de outros lados.
Claro, eu teño que dicir que é o mellor do mundo, pero realmente é do mellor pulpo que hai no mercado. Creamos unha marca para o pulpo, que é Polvo de Lonxa, en conto das cofradías. Cando xa tuvemos a marca do pulpo registrada, pois nós tomamos a decisión de facer unha planta de procesado de pulpo. Eu contolle a meu asesor unha pequena idea de facer recetas. E de repente encontrome con un gran proxecto que é a creación dunha nave e unha pequena conserveira. Estamos aquí agora mesmo en Belafisterra, o primeiro hotel literario de Galicia, un hotel fundamentalmente familiar. Son dúas naves con un patio central que evoca as antiguas salazóns e conserveiras. De feito, neso se inspiraron os nosos arquitectos, porque aquí a principio do século XX había ao rededor de 9 empresas dedicadas a salazóns e as conserveiras que daba traballo a máis de 1000 persoas. E desafortunadamente aquí agora en Fisterra non se conserva nada diso. En Muros un poco por casualidad, pero siempre fue un sitio que nos enganchó. Y Muros para nosotros es nuestro pueblo. Yo desde pequeñita venía todos los veranos a veranear aquí, a Muros, y tenemos una casa en Louro, y es un sitio que nos encanta mucho. Así fue como surgió el hotel. Esto era el origen, tal como encontramos el edificio. Vaya cambio. De esta manera. El edificio original, o el antiguo, es hasta esta planta, que es la planta baja más la primera, que es todo de piedra y tal. Esto se hizo después. Levantó esas plantas y otra más arriba, que fue la que tuvimos que eliminar. Estamos nunha dos esteiros que forma a ría de Muros e Noia, onde podedes ver ao fondo pois un asteleiro tradicional de carpintería de Ribeira que vai ser o próximo museo da carpintería de Ribeira de Galicia. Outes foi o epicentro da carpintería de Ribeira en toda Galicia. De aquí saíron centos e centos de embarcacións de distinto tipo, de distinta fasquía, e sen dúbida teníamos que recuperar un elemento que forma parte da nosa identidade e que é ademais o que mellor podemos amosar ao mundo, non? Como se facían os barcos aquí, toda unha sabiduría, porque non é só un patrimonio material, senón un inmaterial, o dos carpinteiros de Ribeira. Estamos en Cabanas en Barreiras, que é un dos nosos proxectos de Cabaniñas do Bosque. Podo dicir que é o proxecto máis especial dentro de Cabaniñas do Bosque. Cabaniñas do Bosque é un aloxamento disperso con 7 fincas distintas de cabanas dentro do mesmo concello, e este é a finca Cabanas en Barreiras, que é accesible. Realmente nós fomos pioneiros porque conseguimos xuntar dous conceptos, que é o contacto estreito coa naturaleza, que te sintes como se estuveras no medio do bosque, con todos os sonidos do bosque, pero con todas as comodidades que podes ter en calquer hotel urbano. Os faros, como todos conocemos, foron uns edificios moi altruistas que contribuíron a axudar e a salvar a navegación. Cantas vidas habrán salvado esas luces dos faros avisando das néboas e dos temporales, non? E hoxe volven a ser útiles para salvar o turismo, para poñer en valor o noso territorio e que os veciños de Carnota, os veciños de Lariño, se sintan orgullosos.
Foi moi importante a axuda do GALP, sobre todo en Cabanas do Barranco, que foi o noso primeiro proxecto. Pero en aquel momento, acometer aquela inversión tan grande para nós era imposible. Non creo que ningún banco nos hubiese dado o financiamento completo. Estamos falando dunha restauración dun produto que non é nosa propiedade. Se unha axuda da administración para este tipo de rehabilitacións, isto non sería viable desde o principio. Este fue un proyecto con presupuesto muy alto, si lo queríamos hacer bien. Nosotros no podíamos asumir todo ese coste. Os GALP naceron e foron para nós moi importante porque facían incidencia especial no sector da pesca. Puxeron, como digamos, a pelota no noso tellado a hora de elaborar un plan estratégico de desenvolvemento da pesca e de diversificación do sector pesqueiro que non existía. Fixemos unha aposta importante, e a aposta é dicir, vamos a facer un proxecto que guste, para que realmente sexamos beneficiarios dos fondos europeos. O GALP é Grupo de Acción Local do sector pesqueiro. Nos tomamos a referencia a Costa Sostible porque nos pareceu que defendíamos uns valores e unhas directrices á hora de realizar os proxectos un pouco co obxectivo de conseguir ese fin, non? De que conseguir que o noso territorio sea un territorio costeiro sostible, e para eso traballamos. Este GALP xurdiu no ano 2009, concretamente dentro do Fondo Europeo da Pesca. Saiu a oportunidade de traballar en desenvolvemento local participativo e dentro deste Fondo Europeo da Pesca saiu unha prioridade que era asegurar a sostenibilidade das zonas costeiras. Entonces, dentro deste eixo naceron os grupos de acción local do sector pesqueiro. Hubo un primeiro programa de axudas hasta o ano 2013, un segundo programa de axudas que é o que estamos gestionando agora e xa remata, que foi desde o ano 2016 hasta este ano 2022. Nos presentámonos na convocatoria de axudas da GALP presentámonos na convocatoria do 2021. De 12 proxectos grandes alín de segunda, o objeto social de Insua Pesca non era o suficientemente amplio para a creación de conservas e decidimos esperar ao 2023. Calquera proxecto que cree empleo é unha fórmula boa para asentar que a xente se quede aquí a traballar no territorio, que non teña que marchar para ningún lado. Temos unha realidade de enorme importancia que é o marisqueo, que nos liga enormemente ao mar, pero é necesario diversificar. E diversificar implica, apostar por actividades complementarias a estas que estamos falando. É a posta en valor da carpintería ribeira deste patrimonio que nos sirve para fomentar o turismo, para fomentar que nos visite máis xente. Los puestos de trabajo que se han creado han salido de aquí, de la zona de Muros, de Carnota, de toda esta zona. Y sobre todo se han contratado, todos los contratos se han hecho a mujeres. Bueno, o obxectivo principal é garantizar a sostenibilidade da zona costeira. Entonces, nós temos que intentar manter o sector pesqueiro do territorio, que este sector pesqueiro progrese, que sea eficiente no uso dos seus recursos. Temos que lograr tamén a diversificación da zona costeira, que nazan máis actividades de carácter productivo, sobre todo vinculadas co sector pesqueiro, e que eso cree oportunidades de empleo e de negocio do territorio, e temos que loitar pola defensa do noso patrimonio, e iso vimos facendo ata agora. Nós tiñamos claro que tiña que ser un establecemento sustentable e apostamos xa pola enerxía, non? De feito, temos a enerxía xeotermia
e as placas fotovoltaicas. Nosotros cuando empezamos aquí la obra quisimos que todo fuera lo menos contaminante posible y que fuera muy ahorrativo en energía. Temos o clásico, pero temos o moderno, non? As novas tecnoloxías están presentes con cargadores inalámbricos, a sostenibilidade que as cortinas das habitacións están feitas de plásticos reciclados collidos da mar. Unha vez que vemos que un proxecto se pode financiar, o que facemos é unha labor, digamos, de concienciación co promotor para orientalo un pouco a cumplir unha serie de obxectivos pois, para que no seu proxecto poña directrices de sostenibilidade, que a veces se respecte a paisaxe que non se está respetando ou que introduzca medidas de eficiencia enerxética ou incluso de responsabilidade social corporativa na xestión do seu propio proxecto. No teníamos prácticamente experiencia en hostelería. Entonces el GALP, a medida que íbamos haciendo la obra, daba cursos y charlas sobre el funcionamiento de los hoteles, todo eso, y nos ha ayudado mucho en el desarrollo del negocio. Para o GALP é interesante porque é un proxecto con un claro corte medioambiental que impulsa que é un turismo de calidade, un turismo inclusivo, que dinamiza na contorna, que creaba un número de empregos importantes en un concello no que decrece e que é moi difícil, no que é moi difícil fixar población. Creo que se hai un proxecto que claramente encaixa, dende logo, dende o punto de vista patrimonial, este. Eu creo que unha evidencia do que foi unha realidade histórica en Galicia e en Outes que temos que poñer en valor e que temos que recuperar. Pero o GAL non existe se non existe un conxunto de axentes no territorio que queran desenvolver este programa de axudas. O traballo é de desenvolvemento participativo e aquí o que se necesita é a voz de todas as entidades e recoller un documento de traballo pois, o que demandan estas entidades. O éxito penso que é bo, porque nós levamos 70 proxectos financiados en este programa de axudas, onde hai unha variedade importante, pois temos 26 proxectos do sector pesqueiro, 29 na liña de diversificación, 19 no tema de patrimonio marítimo, e penso que cada proxecto ten o seu interés, e que cada proxecto ten ese punto de apoio ao que nós procuramos para o noso territorio. A miña relación ca Aula Sostible do Freixo é que nós, dende a nosa asociación, habíamos feito moitos proxectos de recollida de lixos nas praias e víamos que había cantidad de lixo e queríamos un pouco poder reutilizalo de alguna maneira útil. Entonces surxeu o proxecto este de cooperación co Concello de Outes e cas entidades de inclusión social. O proxecto surxeu un pouco así, por unhas necesidades comuns que tiñamos uns e outros, e surxeu este proxecto tan chulo. É importante porque fai que todas as entidades que teñen unhas, digamos, necesidades comuns ou necesidades que teñen un vínculo común, aporten. E entonces, a ver, a nós vennos estupendamente que se recolla ese lixo da praia, as entidades de inclusión social teñen, digamos, algo útil de cara á sociedade que facer. E, bueno, o Concello de Outes, pois, como Concello, tamén lle dá unha certa importancia á rehabilitación das aulas e utilización de locales que levaban moito tempo sin vida. A ver, o GAL foi a nosa financiación. Non sei, sin axuda do GAL este proxecto sería inviable, porque para facer un proxecto desta envergadura o que necesitas é financiamentos.
Lo que queremos hacer es recoger todo el plástico, aparte de toda la basura que podamos recoger, el plástico en concreto lo recogeríamos y lo traeríamos para este centro de transformación de plástico, donde lo convertiríamos en un producto que tendría una segunda vida, pero una segunda vida dedicada al sector pesquero, que no contamine, sino que sea funcional para ellos. Por ejemplo, este sería una vara para las nasas. En principio lo estamos haciendo pues decorativas, pero lo que pretendemos es que para ellos después les sirva pues, para hacer las nasas, para pescar. O GALP, sobre todo o noso GALP, conoce a perfección o territorio, sabe as necesidades que hai e está moi en contacto con cada asociación tamén, entonces eso dalle un pouco a información de saber que necesita cada asociación e poder chegar a decir esta asociación ten algo común con esta outra e tal, e facer un nexo de unión entre nós. Non houbésemos chegado nunca as asociacións de inclusión social, o mellor o Concello, pois quizá, pero as asociacións de inclusión social non houbésemos chegado nunca se non fose a través do GALP. A xestión en proximidade en liñas xerais é fundamental. Para nós foi fundamental contar pois, con un grupo de acción local pesqueira pois, aquí, ancorado no territorio. Son o presidente dun club deportivo que o que fai é tratar de promover a actividade física dentro do colectivo de persoas con discapacidade e a inclusión da xente con discapacidade no deporte normalizado. Organizamos tanto actividades náuticas de carácter inclusivo como outras en terra. Penso que se están dando pasos importantes. Un exemplo aquí no náutico de Portosín, donde as reformas que se foron facendo foi para adaptar tanto baños como instalacións para que, como vedes, prácticamente podes acceder a todas as instalacións con cadeira de rodas e sin ningún tipo de traba. Nos pantaláns estiveronse facendo reformas para facelos o máis accesibles posibles. O ocio inclusivo tamén é unha parte importante da nosa labor. A actividade que salimos ca embarcación que foi cofinanciada polo GALP e Diputación da Coruña, e o que facemos é salidas para que a xente con mobilidade reducida ou con discapacidade e as súas familias ou amigos poidan disfrutar e conocer o que é o entorno, a nosa ría. Aquí hai un club que ten unha embarcación e que lle di á persona con discapacidade: ti tes a capacidade de invitar a un amigo e nos poñemos a embarcación para que ti disfrutes con amigos. Vendemos experiencias que ves pernotar nun faro, que teñes esta experiencia de sentirte farero por unha noite. E ademais, na época quizá máis baixa do ano, como é o turismo de temporales, poder contar a experiencia de vivir un temporal nun faro. En Galicia hai 35 faros, de momento só hai 3 como hotelito, non? A posta en valor deste patrimonio, o marxen de todo o que hai na costa, non? E as fábricas de salazón, as antiguas conserveiras, eu creo que son sitios para facer un turismo distinto. Home, desde o meu punto de vista personal, cando un proxecto sale adiante e funciona, é como unha satisfacción, pero é un pouco como cando estás criando un fillo e o fillo vai salindo para adiante e estudia e realmente alcanza unha serie de obxectivos. Pois aquí é o mesmo, velo nacer en papeles, pero logo despois ves que pouco a pouco se vai construindo e que realmente vai salindo para adiante e vai xenerando todo eso que ti buscabas. Levamos 90 postos de traballo creados. Dentro destos 90 postos de traballo nos primamos moitas cousas. Un dos obxectivos do GALP é combatir a precariedade laboral. Os contratos indefinidos pois se priman. Se prima tamén o emprego a colectivos desfavorecidos. Tratamos de crear empregos para mulleres, tratar de crear empregos para mozos e logo tamén primamos o emprego cualificado. É unha boa idea iso que facemos, colaborar nas playas e limpar as playas, que habían de facer os outros tamén. Para min é un oficio que podo facer, podemos entre todos,
e limpar as playas. Eu estou encantada, sempre que teño oportunidade digo, traballo nas cabañitas, porque agora están moi de moda, e bueno, pusemos Outes un pouco no mapa, non? Poder estar aquí ca miña familia, cos meus amigos, sin ter que nin desplazarme tampouco a diario, eu estou moi contenta. Dedícome ao percebe, ao ourizo e ao berberecho. Xa levo 28 anos, casi, traballando nesto. Somos 5 e vimos todo o ano. Empecé a trabajar en el 2021 y para mí fue un cambio radical porque yo pues era una estudiante. Sí que había tenido pues trabajado en otro hotel, tener una empresa. Yo era la primera vez y te impacta porque dices, jolín, es mi primer año que trabajo de verdad y tengo una empresa, algo a mi cargo. Despois a Costa da Morte, afortunadamente, sí que é un destino que cada vez está cobrando máis protagonismo polo que significa Galicia, invita a ser sustentable, natureza, gastronomía, praias desertas, un clima fantástico, todo ano, un clima fantástico, e con un potencial aínda por desenvolver, moi importante, que é a xente que ven aquí a Costa da Morte, cando ven un período estival, sempre lle digo o mesmo, e se marcha sin ver chover, lle digo, tes que volver, porque non coñeces a Costa da Morte. A Costa da Morte, se algo nos caracteriza e nos diferencia do resto do mundo, son os temporais. Bueno, pois no territorio queda por facer moitísimo, ademais somos un territorio resiliente, como sería ahora, que se ten que adaptar aos novos cambios e ás novas situacións. Que o GAL pode seguir facendo cousas, sí, de feito estamos xa preparando o noso programa de axudas, o Horizonte 2027 que nos espera, e un pouco o noso lema é por un territorio costeiro resiliente, é dicir, que seamos capaz de crear un territorio que se adapte aos cambios que se nos están vindo encima día a día, non? Como son o cambio climático, a eficiencia enerxética, a adaptación á digitalización e ás novas tecnoloxías, pero sempre cun obxectivo, co obxectivo de crear emprego e manter a poboación no noso territorio.